Panadería Cambados naceu fai uns 27 anos en Cambados, que era a panadería Eladio, antes a panificadora era Eladio. Ahora mismo situámonos no polígono de Ribadumia, na calle Rúa do Pan número 3. Pois o que máis facemos na panadería é a barra de pan, nos funciona moi ben o tema da rosca dulce, e tamén nos funciona bastante ben a rosca de pan, creemos que é un produto estrella noso. Nos fabricamos 89% do que vendemos. Todo o que fabricamos vendémolos nas nosas tiendas. Nós temos 7 tiendas que están en Cambados, en Villagarcía, en Navia, en Vigo, están en Sanxenxo, en Portonovo, en Ribadumia e en Barrantes. O noso principal cliente somos nós. Coa axuda do GDR compramos esta máquina que está aquí detrás miña, que é para facer chapata, calquera tipo de chapata, en calquer tamaño posible. Estamos intentando tamén meterlle outro produto en esa máquina que creemos que vai ser capaz de facela, pero bueno, aún estamos con pruebas a ver en que nos sale. Ahora mismo debe estar funcionando nun 40%, sí, pero creemos que a máquina ten que dar 100% fabricar aí directamente en esa máquina, porque é unha máquina importante para nós, donde a GDR aí nos mostrou unha boa aportación, do cual nós estamos moi agradecidos e intentaremos que a máquina dé o resultado que nós pensamos, que creemos que vai a dar.